Son Miguel Mato, nacín en Ponteceso, no alto de Ponteceso, na Trave. Dedícome a escrever, son profesor, xubilado, e agora dedico todo o meu tempo a escrever, o que antes pois tiña que compartir ca miña actividade docente. É unha pregunta moi difícil de responder. Creo que debo responder dunha forma. Entendo o libro favorito, un libro que leches na túa vida e que impactou moito nela, non? A min, pareceme que neste sentido o libro favorito sería Wuthering Heights de Emily Brontë, porque o lín cando neno e creo que determinou, diríamos ainda máis, impactou, non? O meu ánimo, a miña forma de ver o mundo e desde logo influiu moito na miña percepción estética da literatura. É moi importante escrever en galego porque hai que darlle voz literaria, científica, en outros ámbitos do coñecemento humano, a unha lingua de seu con unha literatura presente desde o século XIII. Mais na actualidade, dado que non en estes tempos de globalización as linguas aminoradas, ou que outros din tamén minoritarias, tanto o número de falantes, pois precisan un cultivo literario e un cultivo tamén da realidade de cada día a través da escrita. Eu neste sentido penso que as redes hoxe teñen bastante importancia na difusión do galego. Temos que, además, que culturalmente estar nun mundo cada vez máis interrelacionado. O libro que veño a presentar chamase Sisley no xuncal da Trave, que colle dúas connotacións. Por un lado, a evocación da pintura de Sisley, de Alfred Sisley, o pintor impresionista, e por outro lado, o xuncal do meu bairro da Trave, aínda que eu tomo nun sentido global. O xuncal é un dos biotopos que define moi ben toda esta zona de Ponteceso, do concello de Ponteceso, esta baixa, non? Cara a desembocadura do río. E para min é un escenario importante na miña infancia, con unhas evocacións tanto, eu creo que no fondo profundamente líricas, evidentemente biográficas. Entón, creo que a asimilación tamén coa pintura de Sisley, digamos que a interrelación existente entre a arte e a vida. Quizá esa sería a primeira razón para ler o meu libro. É un libro que fala da interrelación emocional entre a arte e a vida.